Rosalía de Castro. Rosalía de Castro naceu na cidade de Santiago de Compostela o 24 de febreiro de 1837. Foi filla dunha nobre e dun sacerdote e durante os seus primeiros anos foi criada polas súas dúas tías paternas. Os 5 anos de idade trasladase xunto a súa nai á localidade de Padrón, a Coruña. Trasladouse a Madrid en 1855 e foi ali onde saiu a luz a súa primeira obra, o poemario en castelán titulado La Flor. Este libro recibiu moi boas críticas de Manuel Murguía, co que se casaría máis tarde. Tras a morte da súa nai, Rosalía e Manuel trasládase de novo ao seu Galicia natal. É nesta época cando empeza a xestar as súas obras máis importantes, A miña nai e Cantares galegos. Este último foi o seu primeiro libro en lingua galega, considerada por aquel entón como un simple dialecto. Tamén publicou Follas Novas. A comezos de 1880 publica un número considerable de poemas en castelán que serán recolleitos no libro Nas beiras do Sar. En 1883 trasladouse á localidade de Padrón, onde faleceu 2 anos despois, aos 48 anos de idade, por mor dun cancro. O motivo polo que trasladouse a vivir a esta casa foi porque o seu marido traballaba no arquiveiro do Reino de Galiza, que se atopaba moi preto daqui. Ai, esperta, adorada Galicia, dese sono en que estás debruzada. O teu rico por vir alborada, polo océano xergando se vai. Xa cantando os fillos te chaman, e cos brazos en cruz se espreguizan. Malpocados, o que eles cobizan é un bico dos brazos da nai. Dese chan venturoso arrincado, pola man do meu negro destino. Astra, mesmo soñando maxino, eses campos risonos cruzar. E correr polas hortas e prados, onde leda pasou miña infancia, respirando a suave fragancia de xazmín, carabel, azahar. Este poema escrito por Francisco Añón Paz foi o que gañou os Xogos Florais da Coruña de 1861, os primeiros de Galicia. Os seus promotores foron Antonio de la Iglesia, Juana de Vega e Benito Viceto. O ano seguinte editou o seu álbum de la Caridad, primeira antoloxía da poesía galega, que deu o seu nome ao feito de que todos os beneficios económicos da publicación serían para o padroado da caridade. Este álbum marcará un fito esencial na historia da literatura galega, por ser considerado a primeira antoloxía poética do resurgimento das nosas letras. Inclúe apartados como os traballos premiados no certame, o mosaico poético de nuestros bates gallegos contemporáneos, no que están poemas de Manuel Murguía, Rosalía de Castro, Eduardo Pondal, etc., e un apartado de mención de outros autores. A Real Academia Galega. O 30 de setembro de 1906 inaugurase oficialmente a Real Academia Galega, que xa fora constituída o 4 de setembro de 1905. Baixo o gran prestixio persoal e intelectual de Manuel Murguía, a Academia vive a súa idade de ouro. Neste período publicase o Boletín da Real Academia Galega, do que se chegaron a editar 149 números en vida de Murguía. A súa función é establecer as normas referidas ao uso correcto da lingua galega, é dicir, estuda e propón a restauración da onomástica galega, vela polos dereitos do idioma galego, defende e promove o idioma galego, asesora os poderes públicos e institucións sobre temas relacionados co uso correcto da lingua e coa promoción social, estuda e dá a coñecer o patrimonio literario e documental da institución e decide a personalidade literaria que cada ano se lle dedica ao Día das Letras Galegas. Cuán lonxe, canto das escuras nebras, dos verdes pinos, das ferventes olas con nacer vino, dos paternos lares, do ceo da patria, coa lumou mimosa, dos sitios, ai, do seu querer, que lexos viu a caer baixo enemigo golpe, para nunca máis se levantar, coitado. Mais que fermosa sin igual morada, lle coupen sorte os teus mortales restos, co seu respeto compasiva vela, polo estranxeiro a que traidora morte fixo fincar lonxe dos seus e, a alleos, viu a pedir o derradeiro asilo. Cando do mar atravesés as ondas e o vos irmán a visitar veñades, poñen a tomba o cariñoso oído, e se sentir rebulicar as cinzas, e se escoitas indefinibles voces, e se entendés o que esas voces digan, e alma vosa sentirá consolo. El vos dirá que arredor do mundo tomba millor que aquí atopou nachará, senón dos seus antro amoroso abrigo. A Cova Céltica. A Cova Céltica foi o nome que recibiu a tertulia que mantiñan un grupo de intelectuais galegos de ideoloxía regionalista que reuníanse na tenda de Eugenio Carreal Dao para debatir sobre temas relacionados con Galicia. O nome de Cova Céltica tivo a súa orixe nun acto de sarcasmo. No siglo XIX, Manuel Murguía difundiu a idea de que o fondo étnico do pobo galego debía ser buscado entre os celtas. O 18 de maio de 1916 nacía na Coruña a Irmandade dos Amigos da Fala, organización que pasaría a ser recoñecida no futuro como as Irmandades da Fala. Asumiron por primeira vez o monolingüismo en galego,
e levaron a cabo iniciativas normalizadoras do mesmo, impulsando a generalización do seu uso en todos os ámbitos sociais e culturais. Supuxeron unha nova forma de concibir o país, xa que, por primeira vez na historia, unha organización nacida na Galiza decidía adoptar como eixo da súa definición a idea de nacionalista, situando a nación como centro de decisión e como suxeito fundamental do seu devir social, cultural e político. Manuel Murguía. Manuel Murguía naceu no lugar de Frusel, parroquia do Seiro, Arteixo, o 17 de maio de 1833 e morreu na Coruña o 2 de febreiro de 1923. Foi historiador, investigador e escritor e impulsou o noso ressurgimento cultural. En 1870 foi nombrado arquiveiro xefe do Arquivo do Reino de Galicia e máis tarde, en 1885, cronista general do Rei. En 1886, ano no que morre Rosalía, publicou Os Precursores. Con 72 anos xurde en Murguía a idea de crear unha Academia Galega da Lingua. O 25 de agosto de 1906 aprobouse a creación desta, que presidiría hasta a súa morte. Dedicóuselle o Día das Letras Galegas no ano 2000 e a revista da Asociación Galega de Historiadores chámase Murguía no seu honor. Vicente Martínez Risco e Agüero representa unha das personalidades máis complexas e relevantes da xeración Nós e considérase un dos máis importantes teóricos da historia do nacionalismo galego. Naceu en Ourense o 1 de outubro de 1884. Tras cursar estudos primarios e bacharelato, graduouse en Dereito na Universidade de Santiago de Compostela en 1906. Conseguiu unha praza de funcionario na Delegación de Facenda de Ourense e emprendeu a lectura de vanguardas literarias e filosóficas, ao tempo que participou no faladoiro organizado por Marcelo Macías, na Comisión de Monumentos, coincidindo con outros intelectuais da época. Co ingreso nas Irmandades da Fala a finais de 1917 iniciouse a etapa máis fecunda de autor, a que o convertiría en teórico do nacionalismo galego. Tras vivir en Alemaña, Pamplona e Madrid, regresou a Ourense, onde morreu o 30 de abril de 1963. Luis Seoane. Luis Seoane naceu en Bos Aires en 1910 e morreu na Coruña en 1979. É para moitos a personalidade máis relevante da cultura galega universal. Foi Luis Seoane que máis incisivamente introduciu a arte galega na modernidade e que máis decididamente apostou pola renovación plástica, para dar conta de que o progreso dun pobo non podía ser alleo á contemporaneidade, tampouco nas súas manifestacións estéticas. Nos seus actos atopamos as chaves do desenvolvemento da arte, o deseño, a comunicación, en definitiva a industria cultural ao longo do século XX. Nas últimas décadas da súa vida dedicóuselle o Día das Letras Galegas, en 1994. Eduardo Pondal naceu en 1835 en Ponteceso, comarca de Bergantiños. De orixe fidalga, estudou gramática latina da man dun parente grego. En 1848 instalouse en Santiago para cursar o bacharelato en Filosofía e a seguir a carreira de Medicina. No Compostelán Liceo da Juventud coñecerá a Rosalía, Murguía e Rodríguez Seoane. Tras licenciarse en Medicina en 1860, estableceuse en Ferrol como médico da Armada Española. Neste ano saíu á luz no álbum de la Caridad A Campana de Jones, o seu primeiro poema en galego. Un ano máis tarde preparou oposicións en Madrid para ingresar no Corpo de Sanidade Militar, mais tras conseguir un posto en Asturias deixou a praza e abandonou de maneira definitiva a profesión médica. Desde entón dedicouse por completo ao cultivo da poesía. Instalado na súa vila natal e na Coruña, Pondal contactou co hipotético pasado celta da Galiza na tertulia La Librería Carré, alcumada Cova Céltica, e accedeu a través de Murguía os poemas oceánicos de James Macpherson. Pondal asumirá entón o papel de bardo na nación galega, exercendo como guía e intérprete da rota a seguir. No ano 1877 saíu do prelo Rumores de los Pinos, o que deu lugar a Queixume dos Pinos, a letra do noso himno. Eduardo Pondal falece no Hotel La Luguesa, da Coruña, no ano 1917, e repousa desde entón no cemiterio de San Amaro.